Desempañador de gafas. Sí. Ben, bo día, douvos a benvida a este encontro anual organizado polo Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos do Consello da Cultura Galega. Saúdo non soamente as persoas presentes, o que lles agradezo que tan de mañá estean xa aquí. Tamén é certo que o día non convida moito a estar fora de momento, pero grazas por estartes aquí xa ás 9:30 da mañá e saúdo tamén os que nos seguen a través de internet, non? Grazas, por tanto, pola vosa presencia, tamén pola vosa complicidade con esta actividade. Como sigo co capítulo de agradecementos, teño que agradecer á mesa que me acompaña, porque nela está, por un lado, María Xosé Porteiro, que é a directora do Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos, ademais de ser membro da executiva e ademais de realizar moitas outras funcións dentro do Consello da Cultura Galega e fora do Consello da Cultura Galega, pero acompáñame tamén as dúas coordinadoras da sesión toda de hoxe, non? Que son Lucía Oca e Rosa Arcos, que están tamén connosco na mesa, non? Sen elas, pois esta xornada non sería posible, faría en outras persoas, pero sería outra xornada en calquera caso, por lo tanto, grazas, porque non sabemos ben as moitas horas que se dedican a preparación dunha xornada como estas, que ademais se dilatou tanto no tempo como consecuencia da pandemia e do infausto 2020, non? A min, que son de Porto de Mar, gústame contar as boas cousas por dúcias, como as sardiñas, non? E entón, celebro que esta é a sesión número 12 dunha actividade que comezou no ano 2009 homenaxeando a Xoana Torres e que logo tivo sempre continuidade anual aquí nas últimas semanas do mes de outubro, non? Xa ben instaladas no outono, que, bueno, sempre foi anualmente caendo esta folla do calendario de finais de outubro, salvo, como dixen antes, no ano 2020, en que xa estaba previsto pois esta xornada de hoxe, a mesma homenaxeada, pero non puido ser. Estamos hoxe aquí, felizmente, nun acto que xa ven sendo presencial, bueno, sempre é unha satisfacción volver a toparnos de novo así cara a cara para este tipo de cousas. Nós non somos das que se deixan vencer calquera dificultade, somos mulleres acostumadas a avanzar por riba as dificultades, por lo tanto non puido ser en outubro de 2020 e en outubro de 2021 e aquí estamos felizmente, non? Esta é unha actividade que ten como dúas caras que son unha mesma cara, non? Porque, por un lado, nos buscamos unha homenaxe a unha muller que representa, a súa vez, a moitas mulleres que poderían andar na vida polo mesmo fío, non? E, ao mesmo tempo, é unha historia de vida que xira alrededor dunha vida exemplar, que é a que da muller que homenaxeamos cada ano físicamente, ela aquí connosco, e naturalmente moi centrada en toda a súa traxectoria, pero que é unha xornada que quere ser tamén unha excusa para pensar en moitas outras mulleres, moitas outras historias de vida de outras mulleres que de alguma maneira son semellantes ou que contribúen na mesma liña que contribúe a nosa homenaxeada, non? E este ano é Nieves Fernández Vidueira, e dicir, outros anos, pois temos unha xornalista, unha fotógrafa, unha oceanógrafa, unha arquitecta, unha matemática, unha pianista, etc. É dicir, neste ano poñemos o foco sobre unha muller que ten a súa actividade principal como actividade económica no mundo rural. Nieves Vidueira se define como pastora, pero como ocorre normalmente na vida de todos e de todas, pero de maneira moi singular na vida das mulleres, unha actividade económica principal non é unha actividade única, nin é a veces a máis importante da vida dun, porque as nosas personalidades, as nosas actividades, os nosos intereses e a nosa historia de vida está composta por moitos paus.
paus moi diferentes. Entón, no caso de Nieves, como no caso das anteriores homenaxeadas, ademais dunha actividade profesional dun certo tipo, únense moitas outras actividades que teñen que ver coa sociedade, que teñen que ver coa cultura, que teñen que ver coa súa instalación no mundo, cos seus intereses particulares, etc. E é o caso, como veremos, de Nieves con variadas inquietudes culturais e sociais que contribúen, pois, naturalmente, a deseñar unha personalidade moi rica e que, por tanto, unha personalidade que incide de moitas maneiras diferentes na súa contorna e que nos vale tamén, e iso xa o contarán millor as organizadoras, que nos valen para poñer sobre a mesa pois unha actividade que exercen mulleres no mundo rural e que de alguna maneira están contribuindo non solamente a soster ese mundo rural, a soster a vida e a cultura no mundo rural, senón tamén a deseñar unha Galicia presente e futura no rural moito máis esperanzadora do que foi a Galicia en tempos pasados. Por tanto, benvida Nieves a esta. Nós sempre decimos que o Consello da Cultura Galega quere ser a Casa da Cultura de todas e de todos, e, por tanto, queremos que todos vos, en particular a nosa homenaxeada hoxe, vos sintades na vosa casa, que saibades que nós somos unha casa de portas abertas e que sempre seredes ben recibidos nela, non? E que incluso, me atrevería a decir que vos pedimos que, como partícipes desta casa, nos axudedes, efectivamente, a mantela sempre aberta e sempre activa e sempre culturalmente interesante para todos os galegos e galegas, non? E para todas as persoas de boa vontade que se queren achegar á nosa cultura. E remato xa, falará a continuación María Xosé Porteiro como directora do CEDIF e Rosa Arcos en nome das dúas coordinadoras desta xornada. Moitas grazas a todos. Bos días. Moitas grazas, presidenta. Moitas grazas a todas as persoas que nos acompañades, especialmente a nosa homenaxeada no día de hoxe, Nieves Fernández Vidueira, pero tamén a outras persoas que van participar no decurso da xornada aportándonos as súas experiencias e sabiduría. E moitas gracias, moi en particular, ás compañeiras da Comisión de Técnica de Igualdade do Centro de Documentación en Igualdade e Feminismos do CEDIF. Hoxe están con nós as organizadoras, as coordinadoras deste evento, que, como ben dixo Rosario, a nosa presidenta, son Lucía Oca e Rosa Arcos. Nelas, quero tamén agradecer, por razóns de tipo persoal que a presidenta coñece, que non vos vou contar, a todas as compañeiras que formaron parte en algún momento da miña estadía na Comisión de Igualdade polo traballo inxente realizado e que neste caso, despois do incidente dun ano en pausa, pero non sin traballo como foi o ano do COVID, retomamos esta actividade para lanzar algo que para nós é moi importante, que é poñer un foco de luz en riba de mulleres que non sempre están debaixo dese foco de luz, pero que sin elas nada sería posible. Como xa se dixo tamén, esta é unha xornada que busca a esas mulleres que foron en algunha medida ou pioneiras, sí, na súa maneira de entender a súa actividade ou pioneiras por estaren nunha actividade basicamente masculinizada, non masculina, sino masculinizada. Falar de mulleres no rural galego debería de ser algo que non se parecese en nada a un oxímoron. Sin embargo, unha muller como Nieves sí que o é. Na medida, sí que o é, pero non o é, demostra que non o é. Unha muller que fai do seu traballo, da súa relación co medio rural, un espazo de creatividade extraordinario e un espazo tamén de aprendizaxe de amor á cultura ecolóxica, á cultura de convivencia coa natureza. Eu creo que con ela chegamos ao máis profundo das nosas raíces e nos proxectamos tamén cara a ese futuro onde a natureza deixará de ser un espazo case que reservado e protegido para ser un espazo definitivamente
cuidado e con futuro. Así que moitas grazas, compañeiras, polo vosso traballo e no noso nome tamén a técnica do CEDIF, a Marían Mariño e a todas as persoas desta casa sin as que sería imposible facer folletos tan bonitos como este, distribucións como a que facemos. Polo tanto, hoxe era o meu día de dar as gracias, o día de acción de gracias. As gracias están dadas. O que si quixera é convidarvos as persoas que tedes outras fora e que non puderon vir, lembrarlles que isto se retransmite por streaming e se pode participar, polo tanto, desta maneira e que logo vai quedar a disposición de todas as persoas interesadas na web do Consello da Cultura Galega. O obxecto desta xornada é, efectivamente, poñer a luz sobre unha persoa en particular, pero sobre a actividade que desenvolve tamén e confrontar ou expoñer como esa actividade mudou no tempo. De tal maneira que no decurso do día vamos escoitar testemunhas de mulleres novas que están hoxe optando, que optaron xa por traballar no medio rural, por facer do rural un medio de vida con proxección de futuro, e falaremos tamén dos testemunhos, das testemunhas das persoas que traballaron e coñeceron a Nieves, que nos contarán como foron os seus inicios, como é a súa realidade e, sobre de todo, deixamos a Nieves no espacio que se chama Cartografías dentro da web da páxina do Consello da Cultura, que é un lugar documental onde a vida das mulleres non somente se conta con palabras de outras persoas, sino que tamén aqueles fitos da súa vida que se poden documentalizar, ali estarán as súas fotografías, aquela documento que foi importante no seu momento, etc. Hoxe, ademais, vamos contar con algún elemento audiovisual que non desvelarei para que quededes hasta o final e non digades logo que non estabades avisadas. Polo tanto, moitas grazas outra vez. Deixo a palabra a Rosa Arcos, que se alguén representa no mundo que eu coñezo a preocupación e o compromiso polas mulleres rurais tamén desde o público, sen dúbida ela, e penso que con Lucía e a súa capacidade de estudio e de vivir a integración de mulleres procedentes de outros lugares onde o rural é case o único posible, nos parecía que eran as persoas máis maravillosas para facer este traballo e así foi. Ímolo pasar moi ben. Así que vos deixo con Rosi, que fala no nome das dúas, pero xa logo falará Lucía tamén. Grazas. Moi bons días a todas e a todos. Saudar tamén as persoas que nos siguen a través do streaming. Nome meu e de Lucía e meu, quero primeiro agradecer a Rosario Álvarez e a María Xosé Porteiro a oportunidade de coordinar este traballo e de traerlo xa aquí. E, además, poderlo personalizar en unha persona que ao longo do día iredes descubrindo, que non a coñecedes, que é Nieves Fernández Vidueira, que vai a encher, eu creo que esta actividade con moitas sorpresas e con moitas cousas bonitas. Ao longo do día temos preparadas varias intervencións en plan relatorios. A primeira que vamos a ter é a Silvia Adán Belmonte, que nos vai a falar un pouco desa importancia das razas do autóctono de pelexar polo sector primario. Logo tendremos a intervención de María Ángeles Sallé, que xa nos vai a falar un pouco máis de emprendemento. Tenemos un relatorio, unha mesa redonda que vamos a contar con mulleres xóvenes que hoxe traballan no rural e que queren desenvolver o seu proxecto vital no rural e apostar por facer cousas diferentes no rural desde esa perspectiva de buscar un futuro para o noso rural, no vital, pero tamén no económico e no cultural. E logo xa, despois de comer pola tarde, coñeceremos que da man do traballo que nos fixo maravillosamente a compañeira de aquí do Consello da Cultura, Marián, a cartografía de Nieves. Charlará Mercedes, unha amiga de Nieves, con ela para que lle poda sacar esos detalliños da súa vida que a veces non somos quen de reflectir nos papeles ou nas fotografías, pero que nos van a ensinar quen está detrás desta homenaxe. E logo, para rematar a tarde, tendremos esos
sorpresas que decía María Xosé, que tampouco vou adiantar máis, e tendremos a intervención tamén dunha compañeira que hoxe por hoxe para as mulleres do rural novas, para o sector primario, é un referente que moe Ana Corredoira, que ten un proxecto no rural moi potente a nivel económico, a nivel de innovación e, sobre todo, é unha muller con moitísima forza. A idea que teñamos ao final da xornada, aparte de unha imaxe da compañeira que homenaxeamos, que Nieves Fernández Vidueira, que nos representa a moitas, pero que tamén representa moitas facetas que hai no rural, as que ás veces non se lle dá importancia, e que vexamos que as mulleres do rural, pois a través da figura de Nieves, que son depositarias da historia, da cultura, da tradición, do apego á terra, do mellor que temos en este país. Eu sempre digo que o futuro do rural está nas mans das mulleres e esa é a pegada que queremos deixar en estas xornadas do Consello da Cultura como unha aportación de todas as mulleres do rural de Galicia a este pasado, que é a nosa historia, pero tamén ao futuro. É dicir, bueno, o futuro das mulleres o futuro da rural está vinculado ás mulleres. Eu agradecer de verdade de corazón que nos dera esa oportunidade de facer esta xornada. Foi un placer, además, traballar con unha persona como Lucía, que aporta un montón, como Marián, que disfrutedes e bueno, estamos aquí todo o día para participar e para intercambiar e xa de antemán lle quero dar a noraboa a Nieves, porque despois a última hora da tarde non me vai tocar falar e quero de verdade de corazón darlle a miña enhoraboa, expresarlle a miña admiración. Ela o sabe desde hai moitos anos e que hoxe estou casi máis feliz por ela que por min, pero estou moi feliz. Ben, unímonos todos a noraboa a Nieves Fernández Vidueira e damos paso a primeiro relatorio de hoxe, polo que chamamos a mesa, a Silvia da Belmonte. Vamos a dar comenzo aos relatorios e a primeira persona que nos acompaña, que lle agradezco moitísimo que este aquí, é a Silvia da Belmonte, que é veterinaria directora técnica de Asovega e de Capriga, da Federación de Razas Autóctonas de Galicia Boaga, e que nos vai a falar de as mulleres rurais protagonistas do territorio, compromiso coa calidade, a cultura e a contorna. Decirvos que cando contactei con Silvia e lle dixen que queríamos facer este acto e que a persona na que íbamos a centrar ou que iba a ser o reflexo onde íbamos a querer volcar a actividade de hoxe, que era Nieves Fernández Vidueira, me dixo que viña aínda que fora para colocar as sillas ou para servir aguas. Quer decir que a súa disponibilidade foi inmediata, porque creo que compartimos unha admiración pola persona que nos leva a decir, bueno, mira, chámame porque faga falta. Entonces, lle agradezco especialmente que este aquí. Como vos decía, Silvia é licenciada en veterinaria, licenciouse no 2012, no 99, perdón, pola Universidade de Santiago de Compostela.
Agora traballou en Traxa, en Traxega, durante 6 anos no programa de conservación e recuperación da raza de ovella galega, veterinaria tamén da Federación de Razas Autóctonas Boaga desde fai 15 anos, é técnica da Asociación de Criadores de Raza Ovella Galega Asovega e da Asociación de Gandeiros de Raza de Cabra Galega Capriga. Membro da Xunta Directiva da Sociedade Española de Recursos Xenéticos Animais Serga e da Xunta Executiva da Federación de Razas Autóctonas de España Federapes. Adicionalmente, durante estes anos realizou un montón de cursos, 75 cursos sobre temas de distinto contido científico, congresos ibéricos de recursos xenéticos para animales, congresos internacionais da Sociedade Española de Ovinotecnia e Capirinotecnia e presentación de máis de 70 traballos científicos en diversos congresos internacionais sobre recursos xenéticos dos animais, coautora de 3 libros sobre razas autóctonas e 14 publicacións científicas sobre recursos xenéticos. Leva traballando desde o ano 2000 en todo isto que ten que ver coa mellora xenética, coa recuperación das razas, coa posta en valor de todo este capital que temos aquí en Galicia e tamén participou no primeiro proxecto de investigación realizado co título de Caracterización produtiva e calidade do canal das carnes, dos cordeiros, da raza da ovella galega, sometidos a distintos sistemas de manexo no ano 2008. E nada, este currículum profesional de 21 anos, e é o que ela me escribe ao final do seu propio currículum, non sería posible sen mulleres como Nieves que axudaron e axudan a poder levar a cabo moitísimas actuacións como as descritas anteriormente que todos estes anos continuamente entrecrucemos os nosos camiños. Entón, eu, sin máis, lle dou a palabra a Silvia, lle agradezco que este aquí e é o teu momento. Gracias, Silvia. Bueno, primeiro, quero dar as miñas felicitacións ao Consello da Cultura Galega e ao Centro de Documentación e Igualdade e Feminismos pola súa traxectoria para poñer en valor o traballo das mulleres nos distintos eudos da cultura e da sociedade galega ao longo destes anos. Despois, por elexir este año nas súas xornadas de pioneiras a andainas a unha muller rural e máis sendo Nieves Fernández Vidueira, xa que nela axúntanse tantos valores que resultan de vital importancia para a cultura e identidade galega, ademais de ser unha loitadora incansable e que aínda quedalle moito por dar. Para mí é unha honra poder estar hoxe aquí e que me brindaran a oportunidade de achegar o meu pequeno grao de area para dar a coñecer o traballo que realiza día a día. Grazas por poder formar parte desta homenaxe e dar os parabéns por a elección do título porque resulta difícil definir en poucas palabras todo o que significa Nieves, xusto eso, a irmandade coa natureza. En primeiro lugar, quero resaltar que o 90% das fotos que ides ver nesta presentación son de Nieves, porque, ademais de ser unha excelente gandeira, ten unha infinidade de virtudes como iremos debullando ao largo da charla. Unha delas, xa vos podo decir, que é saber captar con unha grande destreza a vida e lugares onde reside. Para ser un gran fotógrafo non só hai que saber utilizar unha cámara de fotos, senón ter unha gran sensibilidade para captar imaxes que comuniquen sensacións, en este caso, ela é unha verdadeira artista. Gracias ás novas tecnoloxías, fainos partícipes de todo este mundo que a rodea e que nos mostra co seu excelente punto de vista nas redes sociais. Comenzarei por unha introducción xeral no meu relatorio, para logo centrarme na verdadeira protagonista deste día, xa que desde o primeiro día que comecei a traballar, todo o mundo nomeaba a Nieves e situábana como referente na gandería e na raza ovella galega. Pero iso só era un pouquiño do que acabaría descubrindo e que tentarei relatar da forma máis acertada que poida. A primeira parte do título deste relatorio, as mulleres rurais protagonistas do territorio, faime lembrar os máis de 20 años de traballo vinculado ao rural. Estes meses preparando o enfoque a dar nesta xornada, fixen memoria e analicei as experiencias vividas, as cales son difíciles de deixar constancia nos numerosos estudios e publicacións que realizamos. Por suposto, eu teño un sesgo técnico-científico que ven xa da Universidade Veterinaria,
Como se suele decir, son máis de ciencias que de letras. Pero a verdade é que dende o minuto 1 sempre fun consciente da gran importancia que tiñan as persoas nos traballos de recuperación de razas autóctonas. Cando unha raza tiña a sorte de que uns gandeiros comprometidos decidiran criala, os seus datos demográficos melloraban e a súa evolución iba á alza. Xa levamos anos dicindo que a raza que máis en peligro de extinción corre en Galicia é o gandeiro, e seguimos pensando o mesmo. Cando alguén xoven entra a formar parte da familia das razas autóctonas, unha nova estrela ilumina o camiño que estamos a seguir e danos máis esperanza e forza para seguir. Chegados a este punto, é indudable que as mulleres teñen un protagonismo moi importante no territorio e, por suposto, na área na que traballo, que é a gandería e as razas autóctonas. Ao principio, todos os esforzos iban encamiñados aos animais, no meu caso, a raza ovella galega. Pero co transcurso do tempo entran en xogo outras variables, sobre todo de índole social. Ao longo destes anos atopei moitas mulleres e pouco a pouco puiden coñecer todas as facetas e traballos que desenvolven no rural. Son enormes e de valor incalculable en todos os sentidos. A verdade é que podo realizar un estudio estadístico das ganderías nas que as mulleres eran e son titulares das explotacións, que por suposto ten importancia, pero non sería fiel á realidade, xa que, como todos coñecemos, este dato enmascara o traballo real que realizan as mulleres no campo. Son numerosos os artigos e reivindicacións que, dende distintas plataformas, estánse levando a cabo sobre o papel que xoga a muller no rural, e do cal son testigo en primeiro plano. Moitas veces non son visibles estadísticamente ni socialmente, pero sin a súa implicación a viabilidade da gandería non sería posible. Recabando datos de distintas fontes, xa que actualmente contamos ca variable sexo incorporada recentemente á estadística, podemos atopar múltiples definicións, conceptos, números, porcentaxes e un longo etcétera. Así, o Instituto Nacional de Estadística, o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación e a Xunta de Galicia aportan múltiples cifras sobre as explotacións agrarias, tanto a nivel estatal como autonómico. O Ministerio, citando o Instituto Nacional de Estadística, presenta no derradeiro informe de indicadores por comunidades autónomas Galicia 2020, na táboa de principais datos estruturais das explotacións agrarias, un total de 945.024 explotacións en España, das cales 76.406 radican en Galicia, o que supón un 8,1% do total. A Xunta de Galicia presenta nos seus derradeiros datos que o 52% das explotacións agrarias en Galicia están en mans de mulleres, reflectindo tamén o incremento das mulleres incorporadas ano a ano á agricultura galega ou na creación de pequenas explotacións. Non resulta estrana esta estrutura en Galicia, xa que históricamente a maioría das explotacións tiñan como titular unha muller. Os motivos desta situación son moi variados e teñen diferentes orixes, dos cales poderíamos facer unha tese doutoral. Pero creo que hoxe non é o día de profundizar nesta estrutura agraria, aínda que é un tema social moi interesante e que dispón de múltiples estudios e traballos que analizan este tema. De todos os xeitos, sempre estuvo moi implantada a idea de que o sector agrario estaba en mans dos homes, os cales maiormente representaban esta actividade. Estamos a ver que isto cambia e que cada vez son máis as voces que sitúan a muller no lugar que lle corresponde e que sinala as dificultades cas que teñen que facer fronte todos os días. E non só isto, xa vemos mulleres no sector agrario con voz propia e que xestionan as súas explotacións ou empresas e que amosan que no medio rural tamén traballan elas. Como comentaba antes, xa existen diversas plataformas e federacións que dan voz e visibilidade ao traballo realizados polas mulleres rurais, non só no mundo laboral, sino tamén no cuidado da familia, porque o medio rural ten vida e con estas reivindicacións tamén logramos que se vexa a súa importancia na economía de Galicia e como debemos conservalo, xa que forma parte da nosa cultura. Pero isto é unha pincelada, xa que todo o medio rural depende de poder frear a despoboación que sofre do seu envellecemento, da falta de relevo xeracional, da falta de oportunidades e unha longa lista de impedimentos que deben de ir desaparecendo para revivir este agro que é tan vital e importante para Galicia. Non creo que as mulleres sexan só as protagonistas do territorio. Penso que son a columna vertebral. Agora quero centrarme na segunda parte do título da charla,
O compromiso coa calidade, a cultura e a contorna. Comenzo por definir estes termos, xa que moitas veces pensamos que sabemos que significan, pero non analizamos todas as aceptacións que teñen ni a súa dimensión total. Para iso, tomaremos como referencia o Dicionario da Academia Galega, onde atopamos estes significados. Calidade. Defínese como cada un dos trazos que constitúen a maneira de ser de algo ou de alguén, caracterizando frente aos outros, e que no caso das persoas tenden a ser positivos. E pon como exemplo, sinceridade e a calidade de sincero. Entre as súas calidades destaca a honradez. Pero tamén aparece a definición de propiedade ou maneira de ser dunha cousa pola que ten ou pola que se lle dá determinado valor. En este caso, pone como exemplo produtos de boa calidade. E a última definición que presenta é boa calidade. E, como exemplo, esta é carne de calidade. Cultura. Defínese como conxunto de coñecementos xerais que posúe unha persona adquiridos mediante instrucción ou experiencia. E pon de exemplo, unha persona dunha enorme cultura. Tamén a define como conxunto de coñecementos, crenzas e costumes que caracterizan as sociedades humanas organizadas, particularmente as máis avanzadas, e como sinónimo sinala civilización. Contorna. Defínese como zona ou territorio máis ou menos delimitado alrededor dun lugar considerado como núcleo. E como exemplo apunta, non había casa máis rica que en toda a contorna. Penso que tras facer este repaso, as tres palabras cobran máis sentido e profundidade na nosa mente e podemos unilas máis estreitamente coas persoas, produtos, valor, experiencia, costumes, povos, medio rural e territorio. Abrimos un abanico moi amplo. Agora centrareime na miña especialidade, que é o gando, ovino e cabrún, e as razas autóctonas en peligro de extinción galegas, e voltarei a utilizar as definicións para intentar explicar toda a dimensión destas palabras. Que significa a raza autóctona? Para iso tomaremos as definicións da FAO. A FAO define raza, citando a Turton en 1974, como un grupo homoxéneo subespecífico de animais domésticos que posúen características externas definidas e identificables que permiten distinguilos a primeira ollada doutros grupos definidos da mesma maneira na mesma especie. Tamén é un grupo homoxéneo sobre o que, debido á separación xeográfica con outros grupos fenotípicamente similares, existe un acordo xeral sobre a súa identidade separada. Desta maneira, as razas foron desenvoltas en función de diferenzas culturais ou xeográficas e para satisfacer as necesidades humanas en materia de alimentación e agricultura. Neste sentido, raza non un termo técnico, pero as diferenzas, tanto visuais como con outras entre as razas, son as responsables da maior parte da diversidade asociada con cada especie animal doméstica. Raza é aceptado máis como un termo cultural que técnico, por poñer o acento sobre a propiedade. A FAO define autóctona como tamén denominadas razas nativas e procedentes dunha rexión xeográfica particular, adaptadas a ela e utilizadas nela, constitúen un subgrupo de razas adaptadas localmente. Tomando estas definicións, como realizamos anteriormente, estas palabras cobran máis sentido e profundidade na nosa mente e podemos unilas máis estretamente coa xeografía, cultura, diversidade, persoas, produtos, costumes, povos, medio rural e territorio. Levamos 5 palabras: calidade, cultura, contorna, raza e autóctona, que ás veces creemos que non teñen en común, pero que analizándolas profundamente podemos dicir que a imaxe que aflora na nosa mente parecese moito ao final. E xa, para rematar este análise de palabras, quero engadir unha última palabra para intentar chegar á imaxe final que pretendo que quede fixada na nosa mente. Que significa patrimonio? Para isto voltamos ao Dicionario da Academia Galega e o define como conxunto de bens que herda unha persona. E pon como exemplo, a súa tía deixoulle en herdanza un considerable patrimonio. Tamén o define como conxunto de bens, propiedade dunha persona ou dunha entidade, e de exemplo sinala o patrimonio familiar ascende a varios millóns. E o define de xeito figurado como conxunto de cousas materiais ou inmateriais de certa antigüedade e importancia recoñecida, pertencente a unha colectividade e como exemplo utiliza o patrimonio artístico do país está moi estragado.
Despois desto, permitídeme contar unha historia do pobo galego e que ten como protagonista a raza ovella galega. Pero non só a ela, veremos como todas as palabras que definimos e analizamos anteriormente aparecen nela. As ovellas levan entre nós desde fai 5.000 ou 6.000 anos, é dicir, desde o Neolítico. Así o determinan os arqueólogos por los restos atopados en Galicia. E máis, nos poboados castrexos, é dicir, nos castros, predominaban as ovellas fronte ao gando vacún. A chegada dos romanos trouxo consigo un gran crecemento do vacún na gandería, quedando o gando ovino máis relegado ás zonas rurais das vilas. Pero seguiría formando parte da base alimenticia da poboación, ademais de chegar materiais para vestimenta e utensilios da vida cotiá. Xa na Idade Media, o gando bovino pasa de ser unha fonte de alimento e de material para o calzado e vestimenta a representar tamén a riqueza que posuían os señores segundo o número de cabezas que posuían de cada especie. Posteriormente entramos nun período onde se distinguen dúas formas de crianza das ovellas. Por unha banda nas zonas de val, onde pastoreaban conxuntamente co gando bovino e formaban a denominada facenda, e doutra banda nas zonas de alta montaña, atopándose os grandes rebaños, normalmente mistos co gando cabrún. As ovellas pastoreaban os montes comunais do pobo, as beceiras. Xa no século XVIII e XIX buscase unha intensificación das producións para poder abastecer o mercado. E isto trouxo consigo que moitas explotacións cambiasen o seu sistema de produción de extensivo ou semi-extensivo a intensivo. No gando ovino, realmente o que provocou foi a instauración de cruzamentos con razas de maior especialización cárnica, en procura de maiores pesos nos animais, o que provocou que acadase a condición de perigo de extinción e perdésemos parte da nosa calidade, cultura e contorna que tiñamos cando criábase esta raza autóctona desde sempre. Acabamos de ver como a raza forma parte da nosa historia e como foi transmitíndose de xeración a xeración. É a nosa herdanza, polo que é o noso deber conservala, para que chegue intacta ás xeracións futuras. Nunha palabra, forma parte da nosa cultura. Non sei se conseguí fixar a imaxe que quería, se me diredes despois. Agora sigo desenvolvendo o tema do relatorio porque aínda queda unha parte moi importante por explicar e que é o centro desta xornada. Despois de percorrer moitos quilómetros na procura de exemplares da raza ovella galega, tiven sorte de atopar a moitas mulleres rurais que me amosaron como coidaron as costumes, os antigos oficios e narráronme moita historia sobre a gandería e todo relacionado con ela. Así como guardaron un patrimonio xenético, tamén tiñan un patrimonio cultural enorme, que pasou de abuelas a fillas e a netas, pero non só houbo este trasvase, senón que os fillos e os netos tamén recordaban os traballos que realizaban as súas avoas e nais. O tecido realizado ao longo dos anos iba expandéndose. Aínda que moitas cousas quedaban esquecidas, ao falar da ovella galega xurdían imaxes e recordos que volvían a revivirse na mente. Son innumerables as leccións que me deron, dende o aproveitamento que se facía da lá, da leite para queixos, o manexo do gando, etoloxía dos animais, aproveitamento das peles, patoloxía, etc. Pero non queda todo aí. Entramos en todos os campos, culinarios, sardinería, hortícolas, tradicións, datas vinculadas con lendas que forman parte da nosa cultura galega. Non só adicábanse a cuidar o gando, senón que as súas tarefas abarcaban todos os campos que nos podamos imaginar. A contorna estaba asegurada, xa que eran as garantes de conservala e transmitila ás seguintes xeracións. E no ano 2000, cando arrenca a miña actividade profesional ligada ao medio rural, co Programa de Conservación e Recuperación da Raza Ovella Galega, como apuntaba antes, neste momento é cando todo o mundo nomeaba a Nieves e situábana como referente na gandería e na raza ovella galega. A partir de aquí comenzo a interactuar con Nieves e sempre estará ligada aos seguintes acontecementos. Resaltar que no ano 2000 non manexábamos redes sociales ni internet como conocemos a hoxe. Inda usábamos planos e indicacións do gandeiros para chegar ás explotacións. Eso demándoche a ubicación por WhatsApp era impensable. Son 21 anos, pero as cousas cambiaron moito. O que sí podo decir é que Quintela do Pando non tería coordenadas GPS nese tempo, pero sí tiña un punto ben grande que se dibuixaba no mapa de Galicia grazas a ela. Este apunte o quero resaltar porque cando tanta xente de diversos oficios e traballos e ubicacións dan un mesmo nome, non era polo número de seguidores que tiñan nas redes sociais, era porque coñecían personalmente ou de boca a boca o traballo que desenvolvía como gandeira e, por suposto,
Había algo máis, pero iso descubriría posteriormente. En aquel ano, realizamos unha prospección do campo galego na procura dos exemplares que quedaban desta raza. E cando conocemos a Nieves. Na súa explotación quedaban 21 ovellas e un macho da raza. Así parece que eran poucas en toda Galicia. Pero en toda Galicia só quedaban 351 reproductoras e 21 machos, en un total de 25 ganderías. Dende o primeiro momento recibiunos cos brazos abertos e con moitas ganas de traballar co noso recurso xenético. Todo anterior que expliquei e co cal pretendía que fixásemos na mente unha imaxe era para poder darnos cuentas do tesouro e valor que conservou Nieves na súa explotación ao longo dos anos. Penso que quedou claro que a raza ovella galega forma parte do noso territorio, do noso patrimonio xenético, cultural, ambiental, económico e social, e que é a única raza autóctona ovina en Galicia. Nese mesmo ano, fundase a Sovega, a Asociación de Criadores da Raza Ovella Galega, e, como non, Nieves está nela. E neste punto temos a sorte de contar na recuperación da ovella galega con unha das mellores ganderías de Galicia. E non só iso, o poder contar con unha familia, e digo ben, porque todos os seus membros sempre estiveron e seguen estando moi involucrados neste traballo de revalorizar a raza. Sempre colaborou en todo e deu o seu apoio, e o seu apoio foi e segue sendo fundamental para o desenvolvemento de todas as actividades da asociación. Desde 2006 contamos con ela como secretaria tesoureira da Xunta Directiva da Sovega, labor que leva a cabo de forma excepcional, sendo unha gran embaixadora da gran familia das razas autóctonas galegas das que formamos parte. Desde a Sovega sempre a utilizamos como referente para novas ganderías, e como a súa hospitalidade é mellorable, abusamos dela e sempre lle mandamos novos clientes para que toman nota do que se debe facer para ter unha explotación modelo. Tamén contamos con ela no noso primeiro proxecto de investigación, caracterización productiva e calidade da canal e da carne dos cordeiros da raza ovella galega sometidos a distintos sistemas de manexo en 2018, o que levamos a bo porto gracias á súa inestimable colaboración. Ao longo destes anos traballando conxuntamente coa raza e levando grandes esforzos. Realizamos múltiples traballos, aprendendo novas técnicas e, sobre todo, pasando moitas horas interrogando. Todos os pasos que marcaba o programa de recuperación da raza ovella galega realizámolos na súa explotación. Cualificamos as ovellas, tomamos mostra de sangre para ADN xenotipado de Scrappy, controlamos a consanguinidade, seleccionamos os animais de recría para manter as características raciais, probamos novas identificacións para o seguimento correcto de cada exemplar individual, poñendo bolos ruminais cando aínda non estaban ni na legislación, os microchips e un longo, etc. Na súa explotación realizamos reportaxes fotográficos, vídeos promocionais, incluso con drons, entrevistas, excursións de cursos sobre gando, informes sobre o aproveitamento dos recursos naturais, etc. Pero a realidade é que, ademais da súa amabilidade, a súa gandería estaba ben cuidada e a paisaxe é impresionante, porque ela vela e coida co seu traballo ese espacio, senón non estaríamos chamando sempre á súa porta. Resultou moi doado traballar con Nieves, tanto pola súa disponibilidade como polas súas ganas de aprender cousas novas. Non só iso, tivemos un intercambio de información, porque aprendimos moito unha da outra. Casi podo decir que me deu unha visión do mundo rural en toda a súa extensión e todo o que abarca que é difícil de conseguir. A estas cousas referíame na primeira parte do relatorio. En xuño de 2014, nas Xornadas Técnicas de Razas Autóctonas Galegas en peligro de extinción organizadas por BOAGA, Federación de Razas Autóctonas de Galicia, celebradas en Silla durante a Feira Semana Verde de Galicia, impartimos a charla Pretérito Imperfecto, Futuro Perfecto, Nieves Bidueira, do Cero Infinito. Nesta charla, da que fun relatora, pedíalle a Nieves que perdera a súa timidez e algún día fose ela mesma a que nos contara a súa historia, porque realmente merecía a pena, porque sabe expresarse dunha forma extraordinaria, e así sería unha charla moito máis amena que a que tentei relatar eu ese día. Teño que decir que me fixo caso, e que agora ela converteuse na súa voz, e que son innumerables as xornadas, entrevistas e documentais nos que participa, porque non hai mellor forma de explicar o que significa ser gandeira e muller rural que unha mesma, e non polo que conta ou dicen de un. Neste punto quero contar a historia da gandería de Nieves, xa que apostou polo rural e por vivir nel.
converténdose no que é a día de hoxe, unha muller rural, orgullosa de selo e que conta co premio e comenda de número na sección Mérito Agrario dentro das condecoracións da Orden do Mérito Agrario, Pesqueiro e Alimentario que premian a aquelas persoas que tiveron unha destacada actuación en favor destes sectores e que recibiu o día 22 de xuño de 2010 de mans da Ministra de Medio Ambiente, Medio Rural e Marino. Podemos comezar por dicir que Nieves toma testemunha da súa avoa, cunha gandería inicial de 18 ovellas en 1982. Tivemos sorte porque tomou o relevo xeracional dunha gran muller rural. Esta decisión a toma tras vivir en Madrid. Alí queda de claro que a súa vida debe transcorrer en Quintela do Pando. Esa era a súa vocación e onde realmente quería traballar, vivir e formar a súa familia. Os comenzos foron duros, como pasa a maioría das veces, pero a ilusión e as ganas coa que contaba xogaban ao seu favor. Naquel tempo contaba con 18 ovellas, por suposto da raza ovella galega, 2 prados para pastar e sementar e recoller o centeno, como non coa gran sabeduría da súa maestra e a súa avoa. Ela converteise na gran difusora das costumes e herdou da súa avoa, e gracias a iso contamos con elas a día de hoxe. Noutras ocasións non chegaron aos nosos días, nin o gando, nin todo o que rodeaba o seu mundo, perdéronse para sempre. Como instalacións gandeiras contaba co baixo dunha casa vella con curral e coa parte de arriba para gardar a erva, é dicir, a palleira. A erva gardábase sen empacar e segábase a man ou coa segadora alfa, que era co que contaban, e como vehículo de tracción e sementa utilizaban unha burra. Ademais do centeo, sempre se sementou patacas e remolacha. Segundo coa súa ganadería, aínda lembran perfectamente como facían as cousas naqueles comenzos. A cuadra estrábase con cesta branca recollida a man. Tamén usaban piornos, cesta amarela, da cal seleccionaban os chapodos para a leña e a fronxa para a cama das ovellas, e coa poda dos carballos facían o mesmo. En Quintela do Pando aínda existía a beceira, todo o pobo tiña ovellas, e as quendas de garda realizábanse en función do número de ovellas de cada un. Cada 5 ovellas, un día de garda. A Nieves, por ter 18 ovellas, tocábanlle 4 días, porque se facía redondeo para arriba, ou non ser unha división xusta. A rapa non se realizaba de forma conxunta, a rapa tamén se realizaba de forma conxunta. Axudábanse uns aos outros, pero iso sí, era traballo de mulleres. Fago un inciso neste punto, unha porque aquí sai un traballo específico de mulleres e outra porque a través deste relato estamos a lembrar tanta cultura galega e tantas cousas que mencionamos antes de forma xenérica, pero que agora toman forma real e específica. E quero remarcar que moitas palabras son específicas da zona de Viana do Bolo. Non existen en outras zonas de Galicia, e que hoxe as podo decir porque Nieves gardounas. Pode amosalas agora e nos tomar boa nota para non perdelas. Continuamos. A forma de obter suplemento para o gando nas épocas de escaseza de alimento era utilizando a poda dos castiñeiros, que se realizaba en xullo. Degadábanse os rebolos e despois secábanse as ramas coas follas, obtendo preciado alimento para as ovellas. Económicamente, como foron esos comenzos? Pois duros. Pero a valentía de Nieves e a súa determinación nunca faltou porque, como dixemos, é unha loitadora. No ano 1974 criaron un parque móvil da explotación, é dicir, a burra, coa adquisición en Mondoñedo dun cabalo que se comprou a moi bo precio. Un garrafón de aguardente pechou o trato de compra. A súa misión foi as patacas e os bullotes. Desta forma, o gando foi aumentando. Comenzáronse a traballar máis leiras porque se chegou a ter ovellas e no ano 1975, cando desaparece a